O Conselleiro de Sanidade afondou nos resultados do Plan de Mellora da Incapacidade Temporal da Xunta. Revisáronse máis de 107.000 procesos que motivaron 26.000 altas. A Xunta puxo en marcha en agosto do 2024 o Plan de Mellora da Xestión e Control da Incapacidade Temporal e onte o Conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Camaño, deu a coñecer os seus resultados. Segundo indicou, este plan permitiu unha revisión de 107.435 procesos que deu lugar a 25.991 altas e a citación para a valoración presencial de 34.213 pacientes. Estamos ante un plan efectivo e que está a dar bons resultados. Saben que, para acadar unha xestión áxil das baixas máis operativa e eficaz, pusemos en marcha unha unidade de apoio naquelas áreas sanitarias nas que se registraba unha duración das baixas superior á media. Unha unidade de apoio complementaria ás unidades de inspección e control de saúde laboral das provincias. Esta unidade de apoio actuou xa nas áreas de Santiago de Compostela e Barbanza, Lugo, Mariña e Monforte, Ferrol e Coruña C. Actualmente está a traballar na área sanitaria de Pontevedra e Osanés e tamén na de Vigo. O titular do Departamento Sanitario destacou que esta unidade de apoio citou preto de 1.000 traballadores e máis dun 47% dos procesos valorados non estaba xustificada a permanencia na situación de incapacidade temporal. Plan que está a responder aos obxectivos previstos, que non son outros que acadar unha xestión máis rigurosa e coordinada dos procesos de incapacidade temporal, optimizar os tempos de recuperación dos pacientes, evitar prolongaciones innecesarias das baixas, favorecer unha atención máis centrada nos pacientes e facilitar a labor dos profesionais. O noso propósito é seguir con estas e outras medidas encamiñadas a optimizar o seguimento das baixas e a asistencia sanitaria aos afectados, reducir trámites burocráticos e acadar unha xestión das incapacidades temporales máis efectiva. Tras as entrevistas realizadas cos facultativos principais xestores da prestación de incapacidade temporal, citáronse 258 pacientes na área sanitaria de Santiago de Compostela e Barbanza, causaron alta 66 pacientes e iniciouse o expediente de incapacidade permanente para 3. 1.282 probas diagnósticas realizadas polas mutuas e incorporadas na nosa historia clínica electrónica, 4.268 partes médicos de baixa emitidos desde a atención hospitalaria, 107.435 procesos de incapacidade temporal valorados polas unidades de inspección e control, o que deron lugar a un 24,19% de altas do total dos procesos valorados polas unidades de inspección. Para a mellora da prestación de incapacidade temporal no ámbito da Xunta, a Inspección de Servizos Sanitarios da Consellería de Sanidade revisou 757 procesos de empregados públicos, finalizando coa alta de 208 casos tras as actuacións inspectoras desenvolvidas.